Ola, chamo-me Lucía, teño 11 anos, estudo no colexio Luís Vives de Ourense e vou na clase de sexto A. Vou-vos a presentar a miña avoa e voulle facer unha entrevista para saber un pouquiño máis sobre ela. Avoa, podes-nos dicir o teu nome? Angelines. Cando e onde naciches? Nacín en Velle, nun meu pueblo que se chama Enregoufe. E que día? Nacín o día 18 de abril do 4 de 1946. Como foi a túa nenez? A miña niñez pois non foi moi boa. Na túa época ibase tantos anos á escola como agora? Non, que va. E por que? Porque non había moito para ir. Os libros tampouco había tantos como tedes vos agora. Só tiñamos un manuscrito John Enciclopedia, unha libreta e un lápiz, e o libro de catequesis de religión. Cando tiñas os meus anos, que acostumabas a facer no teu tempo libre se tiñas? Pouca cousa, nena. Só nos xugábamos a corda ali cando íbamos ao colegio no recreo. A que anos empezaches a traballar? Bueno, a traballar non, porque eu fui aprender a coser. Estuve aprendendo a coser e depois, aos 18 anos, fui a un taller para traballar. Era iso o que querías ser na vida? Bueno, non había outra cousa así moito donde ir facer outra cousa. Como eran o teu pai e a tua nai? Eran buenos. Había moita xente no pobo? Había, sí, moita xente. E nenos? Tamén moitos. Cal é o recordo máis alegre que tes dos teus tempos mozos? Bueno, cando iba ás festas. E máis triste? Cando marchou o meu irmão para África, para a Mili, que era unha nena, tiña 11 anos. Ele tiña 21, e marchou para África, e botou lá 17 meses, ou ano e medio, sin volver. Que pensas do que está a acontecer agora en España? Pois penso que hai moita cousa que recortan, e que os políticos rouban bastante. Que pensas da situación dos avós e aboas hoxe na nosa sociedade? Bueno, os abueliños de agora estaban moito mellor cando éramos nós nenos, que os abueliños de antes non había, non tiñan unha paguiña, nin tiñan nada. E hoxe, pois, os abueliños teñen unha paga. Que consello me darías? Pois que foras unha nena, que souperas, que estudiaras, e que traballaras, e que foras humilde. E a todos os que van ver este vídeo? Tamén, que sean sempre uns nenos felices, e que estudien moito, e que sean un día de mañá uns homes e mulleres. Bueno, xa sabedes,